Bueno, bons días. Primeiro que estou encantado de estar aquí, non? Realmente, cando Emilio me chamou para asistir a este evento, pois non podía decir que non. Emilio é un bello amigo. Ademais, o Campus do Mar resulta atractivo para os que, dun ou outro xeito, traballamos en temas relacionados co mundo marítimo. O problema é que ás veces un por emoción afirma, di que sí, e despois atópase en dificultades para cumprir as promesas, e iso foi o que me aconteceu a min, polo que debo empezar pedindo disculpas, porque creo que todos os demais ponentes enviaron os materiais a tempo, fixéronse as unidades didácticas, e eu non mandei nada, e malamente preparei, no medio dunha serie de avatares imprevistos, pois un pequeno PowerPoint, simplemente que, eso sí prometo, xa lle prometín a Emilio, que nos próximos días adaptarei un pouco e enviarei para facer unha cousa un pouco máis coherente. Disculpas, polo tanto. O primeiro problema que me atopaba, que además que atopei, que me fixo difícil, porque un leva anos nestas cousas, pero non é fácil, ás veces, facer cousas de síntese. Aquilo que decía Voltaire de escriboche esta carta con 5 folios porque non tiven tempo de facelos en un, aplícase moitas veces, e a verdade que resulta que me causa bastante sufrimento, non? O sea, si ten que ser unha cousa de 20, de 3 horas e tal, estou seguro que facía dignamente. Unha cousa en 40 minutos, e claro, o tema que me puxeron ademais era a economía das rías, do pasado ao presente, Dios mío, eso, que máis economía, máis historia, máis, a verdade que, bueno, fixen como puden, xa pido disculpas unha vez máis pola decepción que poda causar, eso si prometo que se hai críticas arranxarei isto e farei algo un pouco máis a altura, bueno, non tanto, pero no máis posible parecido á altura das demais ponencias deste evento. Bueno, vou empezar porque si non. Bueno, isto que puxen, isto primeiro que aparece por aquí, as cosas vense mellor en perspectiva. Pois é simplemente un texto de Sarmiento que pode, alén do curioso que resulta ou do simpático que pode resultar, indica unha cousa, que o mundo das rías foi un activo fundamentalísimo na economía non só da propia xente das rías, pero sobre todo da xente máis próxima, pois dende moi atrás, dende moitos séculos. E o que ven explicando aquí Sarmiento é que, fixaros esa alusión a ricos e pobres, mujeres e muchachos, os muchachos, é dicir, como os rapaces, bueno, pois nada, comen eso como quen come hoxe en día, pois, chuches ou cousas ou chetos ou estas cousas tan horrendas que andan por aí soltas, non? E o propio Sarmiento en outro texto fai alusión a como a xente da Ribeira de Vigo eran tan pobres que tiñan que conformarse con comer camaróns, non? O sea que este tipo de alusión é moi común, podíamos poñer un cento de textos destes, pusemos o de Sarmiento por ser un personaxe coñecido da ilustración galega do século XVIII, non? Pero alén diso que se deduce do texto de Sarmiento e destas ideas sobre a baratura e a accesibilidade, é dicir, sobre todo a accesibilidade dos recursos mariños nas rías para o común dos mortais, non só para os ricos como agora, algúns polo menos, os máis case, é que os recursos mariños, os recursos das rías, os recursos económicos das rías eran un complemento para a alimentación da xente máis pobre, da xente de todos, pero especialmente da xente máis pobre. E ademais que xa daquela, falamos de 1762, aquel texto que poñamos aí, é dicir, que xa daquela, unha das cosas nas que Galicia era diferente, un marciano que aterrizara, por exemplo, un extraterrestre que aterrizara na Península Ibérica, probablemente o que primeiro lle chamaría a atención é que a poboación aquí era máis densa, estaba máis agrupada que no conxunto. Cambiou moito, claro, dende aquela cambiaron moito as cousas, pero mentras que no reino de Castilla, na coroa castellana, a densidade media era de 22 persoas por kilómetro cuadrado, aquí estábamos xusto no doble, en 44, a xente estaba moi agrupada, non? E os demógrafos, os historiadores, os analistas, pois comentan por que esta peculiaridade, por que esta particularidade. Bueno, pois
habría probablemente moitas causas, pero unha das fundamentais, en todo caso, era que a dieta aquí era máis diversa e, polo tanto, o risco de caer en situacións de fame, en situacións de crise de subsistencia, eran menores. Non só porque aquí se introducira o millo, a pataca, cosas destas, sino tamén porque no interior a xente tomaba leite e nas rías a xente tiña este acceso a estes recursos, o peixe, os mariscos, casi como un ben de libre acceso, por lo menos unha parte deles, non? E as rías, ademais, eran importantes, por lo tanto, xa tiñan esa importante, eran un elemento dos responsables de que Galicia fora distinta, en ese sentido, do resto da península. En ese sentido de que crecera máis, polo menos, a poboación. Ademais, a economía das rías, nos sitios onde estaban as rías, era diferente do interior, das zonas simplemente agrarias, non? Porque na economía agraria, nas zonas do interior, os habitantes, os labregos vivían afogaos, é dicir, non xeraban excedente económico prácticamente. Entre o que pagaban polos foros, que era o contrato agrario típico, os impostos, outra serie, os décimos, a igrexa, toda unha man de serie de cargas fiscais, estaban ao límite da subsistencia, non existía un excedente comercializable, únicamente, se algún excedente existía, estaba en mans dos intermediarios, dos propietarios agrarios, pero en todo caso era unha agricultura que se daba moi pouco excedente e, polo tanto, era unha agricultura moi pouco comercial. O sea, cando até hai pouco tempo tiñamos sempre a cantarela esa de que Galicia era un país con unha agricultura de autosubsistencia, non sei cuántos e tal, era un pouco esa idea. Ahora as cosas xa cambiaran e quizás non fóramos moi correctos dicindo isto nos últimos anos, pero en todo caso, nesa época de Sarmiento e nos 300 anos anteriores e nos 100 e pico seguintes, pois sí. Mentras que as actividades nas rías había un predominio de actividades de orientación comercial, no interior, pois non. E o comercio, pois, é moi importante, é dicir, en realidad, a industria, o capitalismo moderno, todo isto ten a súa orixe no comercio, non? O existir excedente, existía capital, crédito, instrumentos financeiros relativamente sofisticados. Moitos se sorprenderían de pensar que na ría de Vigo, pois a mediados do século XVIII, había todo un complicado sistema de financiamento das expedicións nas que se exportaba sardiña a Portugal, onde participaban unha serie de elementos e había uns contratos específicos que, desde logo, non existían en ninguna outra zona de Galicia, do interior de Galicia, o que entre os que se dedicaban a este tipo de operacións de crédito na ría de Arousa estaban os antepasados de Valle Inclán. Os servicios de transporte, o contacto común, a experiencia comercial, era importantísima experiencia, saber un pouco de negocios, e iso aquí na ría de Vigo, na de Arousa, existía, no interior absolutamente nada. E ademais tiña outra característica, e podemos citar moitas, pero importante, que acabaremos con ela, que era que o carácter perecedereiro do peixe, do marisco, naquelas épocas o que se explotaba, o que se valoraba en realidade, e era comercial, era a ostra. Isto está, hai que reclamar a constructora, acaba de caer isto. Mire, nada máis darlle aí, cae isto, é un peligro, espero que non caigan outras cousas. Bueno, o carácter perecedero destes recursos forzaba actividades complementarias, é dicir, implicaba a realización de actividades de transformación, o que quería decir que incorporaba automáticamente o valor añadido, non? O sea, por qué? Bueno, pois porque o peixe, un non podía comer todo o peixe que pescaba, como a pesca fora un pouco ben, non? Había que transformalo, salgalo, tal, lo veremos un pouco, para vendelo, e, polo tanto, era unha actividade destinada ao mercado desde un principio. Claro que estamos falando un pouco da pesca, do marisqueo e tal, pero as rías naquela época, falamos da época de Sarmiento, e isto se pode predicar dos 300 como mínimo anos anteriores, é dicir, un período larguísimo que iría desde a baixa Edade Media até a 1762, que cando escribe Sarmiento aquelo que poñíamos antes, aquel texto co que empezábamos a intervención, pois non eran só eso, non? Porque era un ecosistema onde existían moitas máis actividades económicas. Bueno, pois, por exemplo, a agricultura era máis intensiva que no interior porque disponía dunha serie de elementos de fertilización, a
as algas, as cunchas, todas estas cosas, ou porque tiña toda unha serie de actividades de transformación que se derivaban desto que acabamos de decir, que non era só as algas, o secado, tal e cual, sino que, das que falaremos a continuación, sino que había tonelería, actividades comerciais, de servizos, de transporte, non? Pois había zonas enteiras do sur de Galicia que se dedicaban ao transporte, non? Por exemplo, por aí pola zona de Mondariz, pois hai unha parroquia de Lougares que todos, absolutamente todos os veciños se dedicaban a levar sardiña a Portugal, non? Desde Vigo a Portugal. E en todos os do pueblo. Ou as rías eran unha importante vía de transporte, de comunicación interna entre un lado e outro. Hoxe en día o único que temos é o barco de Cangas, ou o barco de... pero as mercadorías non son un elemento que, en fin, que sexa un gran obxecto de transporte dun lado a outro da ría, pero daquela sí, porque era unha vía de transporte magnífica en un momento en que os transportes terrestres, pois, en fin, pues apenas había estradas, apenas de carro, apenas había nada. Entonces, as rías eran un elemento de transporte estupendo, un sitio por onde se podía ir de forma moito máis barata que por terra, e isto dotaba dunha ventaxa competitiva ás poboacións que se situaban á beira das rías. Por exemplo, isto facía que, ademais, que se creara unha especialización, unha división do traballo na área de cada ría, que non existía, desde logo, en outras zonas de Galicia, non? Había transporte, pois, de fariña, de madeira, de arxila, unha serie de elementos amplísimos. Había unha densidade de transporte moi forte, os galeóns, os pataches, que eran embarcacións pois, que servían para, non só para o transporte, sino, desde logo, para a pesca, pero en unhas épocas do ano se ocupaban da pesca, en outras do transporte da pesca a Portugal, ou norte, ou do Cantábrico, e esas mesmas embarcacións valían tamén para levar o cerco, en fin, para pescar. Eran embarcacións moi polivalentes. Casi todas as embarcacións eran polivalentes, pois todas que tiñan a partir de un certo tamaño. E isto explica, por exemplo, que cousas que hoxe en día ninguén se recorda, non? Pero a quen se lle ocurre pensar que cal era a especialización da Pobra do Caramiñal, que era un sitio tremendamente especializado no século XVIII. A que se dedicaban os habitantes da Pobra do Caramiñal? Pois un dice, o mar, claro, a que se van dedicar? Pois non, señor, eran todos muiñeiros, ou casi todos, e suministraban, bueno, tamén había mariñeiros, evidentemente, non? Pero a gran especialización da Pobra do Caramiñal era a muiñería, porque tiña a posibilidade, o sea, pola propia orografía, non? A posibilidade de aproveitar os cursos de agua para unha serie para montar moitos muiños, e suministraban fariña en toda a ría, é dicir, eles estaban especializados en eso, e por mar, polas rías, non? Por barcos, pois en toda. Sin embargo, enfrente, pois ninguén se dedicaba. Na zona de Vila García, pois todos vivían do pan que viña da Pobra do Caramiñal. Unha especialización intrarrías que era moi específica, moi particular, e que viña facilitada por esta función das rías como vías de transporte. As rías, ademais, pois eran, efectivamente, lugares agarimados, ademais, para o refuxio de embarcacións, e, claro, non había instalacións portuarias modernas, había algún peirao, pero moi pouca cousa, e era un estímulo para o comercio, non só con outras de cabotaxe, con outras partes da península, sino mesmo tamén internacional. Aquí metindo unha Citroën, porque sigue sendo, isto é unha función que sigue, que no momento que se instala Citroën Vigo, un dos factores que fixeron que se instalara era precisamente o tema do portuario, non? E o tema da localización de Galicia, se as rías tivo unha influencia que se a alguén lle interesa, pois se pode comentar. Pero, bueno, en aquel momento funcionaban outras cosas, como os corsarios, non? Por exemplo, o corsarismo, que era unha actividade económica como outra calquera. Sabedes que a diferencia entre un corsario e un pirata é o mesmo, pero un ten patente de corso concedida polo rei, e outro, pois non a ten, e entonces anda por libre, e así lle pasou o pobre de Benito Soto de Cangas, pois que como era pirata, empezou sendo corsario, pero acabou o pobre sendo pirata, pois o colgaron, non? A pesar da popularidade de que disfrutaban toda a ría de Vigo. Bueno, posteriormente, pois o Lazareto, que é unha cosa fundamental na historia de Vigo, non? Posible que Vigo seguira sendo unha aldea, se non fora por o Lazareto, son de Vigo tamén, o sea, que en todo caso non son sospeitoso de tirar contra Vigo, pero esta función, por tanto, non funciona. Isto simplemente son algunhas das funcións que cumplían as rías desde o punto de vista económico e que dotaban dunha ventaxa as poboacións asentadas nela frente a outras zonas, a que estaban en outras zonas de Galicia. En todo caso, compre decir, non, que hai unha serie que a economía das rías estaba constituída un pouco por dous tipos de
elementos. As actividades, estas actividades comerciais, que salientamos porque son distintas, superiores ás que existen nas outras partes de Galicia, pero tamén por unha serie de actividades de intercambio, de acceso libre, inda que limitado, é dicir, para que non eran estrictamente monetarias nin comerciais, non? É dicir, a xente axudaba, por exemplo, na beiramar a descargar e a cambio recibía sardiña, ou a xente axudaba a encascar as redes e a cambio tamén recibía unha serie de actividades, por tanto, unha economía de troque, de cambio, intercambio simple bastante amplia, non? Bueno, entón, imos, a continuación un pouco que pretendía, a unidade didáctica esta, o que tería ser unha introducción sobre o carácter diferencial da economía das rías e as ventaxas que comportaba e a variedade das actividades históricamente, e despois o reto un pouco que se plantexa é como explicar en poucas palabras ou en poucas pantallas, que é un reto que non o resolvín aquí, pero bueno, espero mellorar un pouco a cousa e poder que na unidade didáctica finalmente apareza, sería o de sintetizar a evolución dos principais sistemas de pesca, dos principais formas de aproveitamento das rías durante os últimos 500 ou 400 ou 600 anos, chegando até hoxe. Entón, hai unha man de publicacións, de ideas soltas, que normalmente o problema que ofrecen, o meu modo de ver, e eu son un dos responsables, e a xente, digamos, próxima do meu departamento, un pouco en isto seguimos, ademais, ao Ronsel de Paz Andrade, que foi o primeiro que periodizou a evolución moi ben, ademais, da evolución da actividade pesqueira, da que colleu a época máis contemporánea, en moitas etapas. Entón, unha cosa cando empezas a periodificar en moitas etapas, unha cosa moi complicada, moi larga sempre e tal. Entón, quizás un pouco o único novo que ten esta exposición, o que falta da exposición, e espero que teña unidade didáctica, é trazar un momento clave que nos permita dividir as dúas etapas fundamentais na historia da economía das rías. Hai un esforzo por buscar cal é o elemento que determina, os elementos que determinan a irrupción, a aparición dun novo modelo de xestión das rías, dun novo modelo de funcionamento do mundo da pesca, do mar, etc., en Galicia. O sea, que fases hai, pero non poñendo 14, sino dicindo, bueno, dúas fundamentais, cando cambian as cousas nos últimos 600 anos na historia das rías. Entón, ao final, creo que o criterio que hai fundamental, hai dous, pero sobre todo un, o criterio fundamental sería o que resulta máis determinante, o cambio fundamental determinante na historia das rías, o meu modo de ver foi, e isto quizás é un pouco sorprendente, o mesmo que no mundo da industria. É dicir, hai algúns autores que tenden a beirar, a rimar os conceptos do mundo do mar, do mundo da explotación dos recursos marinos, o mundo da industria, é dicir, alegando que un pouco a pesca é un tipo de actividade extractiva do sector primario, pero distinta, en todo caso, da agricultura ou da minería ou de outras, e que se poden aplicar moitos elementos da industria, precisamente pola dificultade de separala da transformación, das actividades de transformación, entre outras cousas. Entón, ese factor, ese elemento fundamental, ese cambio fundamental viría dado simplemente pola sustitución das enerxías naturais, das enerxías da forza humana e do vento, é dicir, polas enerxías fósiles. E iso o que un pouco, con algunhas matices e algunhas polas por un lado e por outro, vou intentar de comentar nos próximos minutos. De como na historia no moi longo prazo da economía das rías, do mundo da pesca, do mar en Galicia, o cambio fundamental veu dado por esa sustitución das enerxías tradicionais polas enerxías
dos combustibles fósiles, é dicir, polo vapor. E como eso foi, non exactamente de forma simultánea, pero foi acompañado de cambios nos sistemas de acceso, nos sistemas da propiedade e outras cousas, pero que o determinante foi isto. Entón, despois, isto foi o que fixo que houbera un impulso a crecer, a ampliar áreas de pesca, todo isto, pero, polo tanto, todo se pode agrupar en torno a dúas etapas, unha anterior a esa sustitución e unha posterior. Bueno, na época de Sarmiento, que sería 3 séculos antes e aínda un pouco de tempo posterior, agora veremos até cando, o mundo nas rías estaba a actividade fundamental, a pesar de todo, era pesca, as especies que se perseguía pescar eran as máis facilmente comercializables, e moi fundamentalmente a sardiña, o equipo pesqueiro eran artes familiares colectivas, os cercos, sempre a enerxía era os brazos humanos, o vento, a vela, e as embarcacións, polo tanto, eran moi sinxelas, ainda que había algunhas de un certo tamaño e que iban un pouco máis longe, as volanteiras especialmente, esa complementariedade entre a pesca e transporte nas embarcacións era moi importante. O lugar de pesca e as rías, hai unha identificación nese momento entre rías e pesca, xente pesca, en algún momento se iba a Portugal rarísimas veces, un momento do século XVII, expedicións a Terra Nova, algúns que iban ao mar, pero cosas absolutamente ocasionais. As técnicas de transformación eran as tradicionais, o secado, o afumado, o salgado. Isto sigue sendo, isto que se ve, que ainda se ve por Muxía, o secado do congro, podía ser unha foto feita por un marciano hai 500 anos, o sistema é exactamente o mesmo. A única diferencia é que agora queda só en Muxía, que eu saiba, non sei se queda en algún outro sitio, pero non, mentras que antes era absolutamente toda a beiramar galega estaba chea deste tipo de estaribeles, deste tipo de estaribeles. E ás veces, como temos pouca memoria ou pouca propensión a mirar para a nosa propia historia, cando vemos estaribeles semellantes en Noruega ou en algún outro país, ou vemos que eles, non sei que funcionen así, pero que estaribeles semellantes en Noruega que aparecen sempre nas fotos que poñen eles, nosa historia, nosa tradición e tal, que eles os tiñan por todas partes, a nos non se nos ocorre decir, si nós tamén os tiñamos por todas partes, igual que vos, o que pasa é que agora tampouco reivindicamos a nosa memoria. Bueno, isto era como era unha economía comercial, era moi orientada a mercados exteriores, Levante, Alicante iba moito, pero non era por Alicante, senón era porque sabedes que o transporte no antigo réximen era Alicante era a porta de Madrid, o sea, as cosas iban por cabotaxe de Galicia, de Santander, tal, iban cara a Alicante e logo por carro de Alicante a Madrid. Portugal, Cantábrico, o polvo Carballiño, por eso Carballiño ten esa, en fin, porque era o camiño do interior, non? Sabes, o principal mercado do polvo seco era un sitio tan estrambótico como Calatayud, porque había un comercio moi forte, curiosamente, das Rías Baixas con Calatayud. Por que con Calatayud, que cosa tan estrambótica? Porque Calatayud era un centro de comercialización do cáñamo que se utilizaba para as redes e para os instrumentos de pesca, e entonces iba polvo seco para Calatayud e dali viña gran parte do cáñamo para os aparellos de pesca. Bueno, todo isto un pouco como cal era o seu entorno, isto é un pouco pedante, isto da gobernanza, a mí me parece unha cosa espantosa, pero a verdad que non se me ocorre palabra en aquel momento mellor, e como se organizaba isto e tal. Quen podía dictar normas, baixo que xurisdiccións estaban? Depende, os portos foran de xurisdicción real ou de xurisdicción señorial, en Galicia basicamente eclesiástica, se pagaban os impostos dunha maneira, había certas concesións aos gremios, máis ou menos, os concellos pintaban algo, pero o fundamental que quería
indicar son os dous elementos do centro, é dicir, os gremios do mar, que era un elemento de equilibrio. Os gremios do mar era a asociación do conxunto dos pescadores de cada porto, de cada jurisdicción. Isto cambia en distintos momentos, e os gremios do mar cumplían unha función fundamental. A función reguladora, ou entre comillas de gobernanza, fundamental era dos gremios do mar. Por que? Porque os gremios do mar regulaban, o gremio do mar era unha institución que regulaba o acceso aos recursos, decía, quen pode pescar, en que época do ano pode pescar, con que artes pode pescar, e os gremios suscitaban un consenso social importante. Isto é un elemento que tiñamos no antigo réxime, que tiñamos en esa época e que despois desaparecería. É dicir, que era que a ninguén se lle ocurría pescar cando non tocaba, cando había veda, ou con unha arte que non debía pescar. Por que? Pois porque rapidamente todos os seus veciños iban miralo mal, probablemente perdería todo tipo de prestixio, sería sancionado probablemente polo gremio e todo o mundo apreciaría esa sanción e, ya ves, está ben, máis merecías, non? Esta cousa tan aparentemente nimia non ten nada que ver co que pasará posteriormente, o que pasará xa no século XX ou desde finais do século XIX, é dicir, que o furtivo non é mirado mal, é imitado moitas veces, e até obxecto de, ás veces, de admiración. É dicir, ese consenso social que suscitaban os gremios, en aquel momento, o vigairo do gremio, que era quen ponía as sancións, era apoiado cando ponía as sancións, e as sancións pagábanse. Bueno, moitas veces a sanción era que o vigairo con unhas grandes tixeiras collía a rede e zas, cortaba a rede diante de todo o público e a xente veía aí que efectivamente non se podían infringir as normas, que eran unhas normas existentes dentro dunha economía moral aceptada, donde tamén se incluía a propia conservación do recurso, a necesidade de conservación do recurso como un elemento do ben común daquela comunidade que era o gremio. Bueno, por tanto, o gremio do mar era un elemento fundamental de equilibrio, permitía que a pesca fora regulada con unha serie de normas moi amplas e que, sin embargo, o marisqueo, como era algo que en principio tiña menos valor comercial, excepto a ostra, pero o resto, pois que un pouco quen quisera. O sea, digamos, o acceso á pesca estaba limitado aos membros do gremio, mentras que o acceso ao marisqueo era máis ou menos libre. E despois, decíamos que existían as artes familiares, os xeitos, estas cosas pequenos, pero un tipo de arte particular, que era o cerco en cada ría, regulado polo gremio, era o elemento que determinaba o conxunto do calendario, o conxunto de calendario de pesca. Por que? Pois porque no cerco eran unhas artes grandísimas, de varios kilómetros, nas que participaba no seu largado moita xente, eran moi fáciles de controlar. Era fácil que cando chegaba a pesca a terra, pois estivera ali o cura esperando para cobrar o décimo, o xuiz para cobrar, o xustiza para cobrar o que tocaba o rei, en fin, o encargado do mayordomo do arzobispo para cobrar se o porto era de jurisdicción eclesiástica. Entón, por motivos fiscais e por motivos tamén de control desde o gremio, porque era un arte na que participaba todo o gremio, pois era o que tiña a primacía. As cousas empezan este tipo de orden empeza a disolverse a finais do século XVIII, precisamente na época de Sarmiento, por unha serie de elementos que son a intervención da Mariña, que quere impoñer a matrícula do mar para regularizar a asistencia dos mariñeiros ás guerras de fins do século XVIII, hai unha serie de levas. Despois, porque chega unha xente aquí a Galicia que entran a participar na transformación dos recursos e que ao principio fanno como uns máis, pero pouco a pouco vanse impoñendo debido a que teñen un mercado moi en expansión, mentras os mercados tradicionais de aquí están en retracción, e además traen algunhas artes
que aquí non se utilizaban, non porque non se coñeceran, sino porque a propia economía moral dos gremios impedía a súa utilización. Todo o mundo sabía que estas artes con chumbos e tal, pues esquilmaban máis que as outras, non? Entón, pues, como había que preservar esa economía moral, pues non se utilizaban. Pero chega unha xente de fora que non respeta ese consenso e sí que utilizan esas artes, non? E despois porque tamén a finais do século XVIII hai unha polarización progresiva nas rías, non só polos cataláns, sino tamén porque dentro dos gremios hai cada vez máis diferencias sociais. Todo isto fai que dentro deste mesmo sistema onde o brazo e o vento son os elementos impulsores, vai habendo algúns cambios nos métodos de pesca e de salga dentro do mesmo entorno, o sea, nada de enerxías fósiles nin cousas así. Si hai cambios na propiedade, antes os propietarios das artes eran os propios os estratos altos dos gremios, nas barcas máis pequenas os propios mariñeiros, ás veces. Os establecimentos de transformación eran familiares, non? Pois, por exemplo, para que sirven os soportais estes que hai, aínda que queda algún aquí na Ribeira, os soportais que hai en Muros, os soportais que hai en moitas vilas galegas, que agora apenas se ve, porque xa quedan lonxe do mar, non? Que os rocheos quedan lonxe, pero antes a playa, o areal estaba ali diante, o areal, non? A palabra galega é areal, non praia, que é un barbarismo. O areal estaba xusto, os soportais facíanse no propio areal para que, cando chegaban os mariñeiros ca sardiña, as familias salgaran ali debaixo, non? Esa era a función dos soportais. Isto un pouco empeza a ser sustituído por unha arquitectura distinta, esas 300 fábricas máis ou menos de salazón, de salga que aínda se ven as ruínas todo o longo das rías galegas. En fin, son cambios nas propiedades das artes, nos establecimentos de transformación, hai un maior protagonismo da sardiña, outros elementos perden protagonismo, pero sobre todo hai dous elementos, un que cambia e outro que non cambia. O elemento de fondo que non cambia sigue sendo a forza utilizada na pesca, o vento, os brazos e non sei quanto, os métodos de transformación non incorporan as tecnoloxías da revolución industrial. E o cambio, que é un cambio en realidad importante e que prefigura o conxunto, o cambio do conxunto que se vai producir pouco máis tarde na economía das rías, que é a progresiva disolución dos gremios. A progresiva disolución dos gremios de mar que non son sustituídos por elementos novos de consenso. O gremio de mar xeraba ese consenso, pero os fomentadores cataláns non o respetan, imitando os fomentadores cataláns que cada vez teñen máis peso social nas vilas das rías. Tamén aparecen elementos de aquí, elementos autóctonos, algúns deles mesmo de dentro dos gremios, que empezan a pensar que o interés individual está por riba do interés do conxunto do gremio, e cando a Revolución Liberal Española suprime os gremios, non se molesta en ver, en observar, no Parlamento Español, de que hai uns gremios que teñen detrás unha pequena coletilla, que son os gremios de mar e que son distintos dos gremios de terra. Todos os gremios son abolidos e, como tal, os gremios de mar. Entonces, as persoas que empezaban a cuestionar os gremios de mar encantadas e xa se ocupan de que os gremios acaben de perder as funcións que cumplían. Pero, así como a sustitución dos gremios no conxunto, no ámbito do Estado español, viña a permitir, viña a ser un elemento de avance na liberdade dos factores de producción, para que todo se poidera cambiar e vender, no mundo do mar ten unhas consecuencias distintas o non ser sustituído por outro tipo de regulación da pesca. Entonces, durante da pesca do acceso en xeral, os recursos mariños. Entonces, esa perda do consenso leva a desbaraxuste, a que agora xa, cando alguén, pouco a pouco, a medida que alguén vai indo de furtivo, vai tendo actuacións contra a economía moral do conxunto, pois xa a xente empece a pasar, cada un faga o que queira, e non hai ese novo orden, esa nova institución da gobernanza, entón empezan os primeiros problemas. O primeiro que empeza a desaparecer pois é a ostra, e logo desaparecerán outras cousas.
Bueno, isto é simplemente unha imaxe, son imaxes do que representa dun elemento moi determinante, dese pequeno cambio, relativamente cambio sobre a época de Sarmiento que se produce no século XIX, é dicir, este mundo das fábricas de salazón, das fábricas de salga, que máis da mitade dos propietarios son de orixe catalana. Bueno, este é un dibuixo que fixo o príncipe Alberto de Mónaco nunha visita a Coruña, e isto é unha foto de hai 4 ou 5 anos aí en Aldán, unha fábrica de salazón preciosa que estaban convertindo en unha vivienda, non sei se será de algún dos presentes, pero vense estupendamente as dúas partes, o que era a vivienda da familia diante, e detrás as dúas partes de que constaban as fábricas. Se a alguén lle interesa, pois comentamos, ou quizás se poidera poñer un esquema, pero prefería acelerar un pouco. Polo tanto, o sistema é un sistema moi estable até finais do século XVIII, que dende finais do XVIII e ao largo do XIX vaise disolvendo, en especial desde o punto de vista social, desde o punto de vista da estructura social que vai cambiando. En todo caso, os procedementos de transformación van evoluindo, as cousas evolúen lentamente, pero no fundamental sigue sendo o mesmo sistema. Cando chega a gran transformación? A gran transformación, o final dese sistema e o principio dun sistema novo, son os anos 1890-1900, ou quizás podemos 1880-1900, bueno, eses anos finais do século XIX, principios do XX, no que acontecen dous elementos, dous sucesos históricos, non só para as rías, sino para Galicia no seu conxunto, que transforman toda Galicia, que son, dunha parte, ábrese a conexión ferroviaria dos portos de Coruña e de Vigo co interior da península, 1883 na Coruña, 1885 en Vigo, e os de Bouzas, que eran xente patróns moi espabilados, danse de conta de que o tren, o mesmo que fai en Inglaterra, en Grimsby, en Hull, que pode levar pescadas e besugos a Madrid con un pouco de xeo, e que os señores de Madrid, que teñen a familiaridade ca pescada ou co llomol que nos podemos ter como un dinosaurio, pois darse de conta de que algo que non sabían nin que existía, pois de repente ven que aquelo sabe ben, non? E as primeiras expedicións en tren dos armadores, destes pequenos patróns que mandan unhas pequenas partidas, fórranse, é dicir, é unha cousa espectacular. Acto seguido, pois, dice, bueno, pois, entonces hai que chegar a hora que marcha o tren, porque se temos que esperar o día seguinte, hai problemas de conservación, mas o tren eran 36 horas, 36, 38 horas que tardaban en aquel momento, se esquiño máis que ainda non, que tampouco moito para o que son os tempos. Entón, empecé, e como facemos para chegar? Pois estos ingleses o que fan é puseron ali unhas maquiniñas de vapor nos barcos, nos mesmos que teñen e tal, e entón xa chegamos, e chegamos antes que os demais, e entón vendemos millor, non? E logo se dan de conta que con eses motores de vapor, ademais poden salir un pouco das rías e poden moverse millor e tal, e pescan máis, non? Entón, así, isto vaise cebando este sistema e vai cambiando. E o segundo é o nacemento da conserva hermética, que na década de 1880-90, no período que vai de 1880 a 1904, en que se crea a Unión de Fabricantes de Conservas, nese período, pois, as rías énchense de fábricas de conservas. Dicir, por qué? Bueno, pois porque tiñamos, en aquel momento, a sardiña é prácticamente o único peixe que se enlata, aquí había abundancia de sardiña, había os antigos fomentadores, tiñan capital, había alguna xente que mesmo se dedicaba ao escabechado, en relación precisamente ca conexión ferroviaria. Hai recursos, hai tradición, e aparece a industria da conserva hermética. E en realidad estes dous fenómenos representan a chegada en Galicia, que era un país onde non había industria, que era un país que non representaba alrededor do 3% da industria total da industria española, cando en aquel momento a súa población superaba o 10%, estaba casi no 12%, pois, éramos dos últimos da cola,
Pois, ao nivel casi de Extremadura, pois isto representa de repente a chegada da revolución industrial. Até aquel momento non había un sector industrial, había unha fábrica aquí, unha tal, e además duraba un pouco tempo e tal, pero non había unha industria fabril, unha industria moderna, e estes dos fenómenos representan a chegada da industria, esa imaxe das chimeneas, dos ringleiras, dos operarios esperando nas fábricas, chega aquí, non chega por outros motivos. E ademais, esta transición, por lo tanto, dun sistema a outro en Galicia foi moi singular, non? Porque tiene unha aportación ao conxunto da economía galega moi importante, porque esa revolución industrial, todo pequena que se queira, todo relativa, esa aparición de un sector industrial, dunha industria moderna en Galicia, chegou, por lo tanto, do mar, non? E iso é absolutamente singular, porque un pode decir, home, en outros países tamén pasou, en moitos sitios, fíjate tú, Noruega. Pois non, en Noruega a industria moderna chega no sector textil. O sea, antes de que aparezan as industrias conserveiras, as industrias derivadas do mar propiamente modernas, en Noruega xa estaban as industrias textiles. Ese foi un dos motivos precisamente que fixo de Stavanger un gran centro non só de conserveiro. Sempre insisto, se alguén colla a idea, Vigo debía, con estos hermanamientos que hai entre unhas cidades e outras, Vigo sempre debía traballar por facerse unha irmandade con Stavanger, ao mellor se podía decir desde o museo, desde aquí, desde o campus do mar, donde teñen, por certo, un estupendo museo da conserva, estupendísimo, creo que o mellor do mundo, que tamén aquí hai ocasións para facer e tamén se debía, non? A ver se hai alfajeme e tal. Se fixeran alfajeme sería mellor que o de Stavanger. Bueno, ao que iba era a decir que o único sitio, Galicia é o único sitio onde realmente a industria moderna chega do mar. Non se pode decir de Noruega, pero tampouco de Islandia, onde o plato típico, cal é o plato típico de Islandia? O cordeiro, non? Como todo o mundo que sabe. O sea, non é o... Bueno, porque a pesca é unha cosa relativamente moderna e a industrialización máis moderna ainda. Bueno, quero dicir que, polo tanto, isto é moi importante. Teño que ir acabando, non? Estes son imaxes da época. Este é un Vigo que xa non é o de Sarmiento, evidentemente. Na época en que digamos, era Guixar, o Areal, isto é Barreras, non? Isto que é este aquí, o Asteleiro Barreras, primitivo, antes de que o trasladaran a Colla, aquelo é a fábrica, enfrente, de Barreras a Barreras, porque aquela fábrica que ten os picos tamén era a fábrica de conservas de Barreras, por medio están todos os asteleiros, iso é un vapor tipo Vigo, un pouco por representar gráficamente, como creo que hai que poñer. Bueno, isto é unha imaxe de unha fábrica, esta fábrica é do Grove, bueno, é un pouco representativa da fábrica da época. Bueno, estas son as dúas polas do mesmo sistema, xa supoño que teño que ir acabando. Dunha parte os efectos da conserva, fai que se modernice a pesca da sardiña, os efectos de ferrocarril, que se modernicen as especies de mesa. O resultado final, en todo caso, é que se acaba introducindo a tracción a vapor, primeiro a vapor e posteriormente con motores diésel en todo o mundo do mar, non? Isto quere decir que non só se transformará a tracción, os procedimentos de tracción, sino tamén os novos procedimentos de tracción traen unhas outras posibilidades a respeito de artes de pesca. Entón, aparecen os bous, máis ben na Coruña, as parellas máis ben en Vigo, que en realidad ven sendo unha cousa semellante. O que pasa é que os de Coruña eran máis ricos e entonces podían traer bous de Inglaterra e utilizar un bou. Os de aquí eran máis pobres e entonces son os de Bouzas que collen os barcos que utilizaban antes, os que lles puseran unha máquina de vapor. Ahora dicen, bueno, como non podemos comprar un bou, collemos dous barcos máis pequenos e tiramos. O sea, ven sendo que Galicia se convirte na primeira tal, e o arrastro, importante, é dicir, a xeneralización, empeza a xeneralización do arrastro. E a xeneralización do arrastro, claro, que empezan nas rías. Claro, mirade que vou separarles, porque, claro, isto non vai, entón, rapidamente hai protestas, hai tal, pero xa empeza un proceso de depredación das rías que, até aquel momento, era moi limitado. No novo, nace así un novo sistema, no que, en realidade, creo que estamos ainda agora, moi basado en aquel momento na sardiña, posteriormente na pescada e o mol, e posteriormente xa en outras especies.
o equipo pesqueiro vaise complicando, a pesca familiar vai adoptando un carácter cada vez máis marxinal, e hai que sair das rías. Hai que sair das rías porque esta nova enerxía que se utiliza, estas novas artes de pesca que se están a utilizar, non son viables dentro das rías. Por lo tanto, ese crecemento, esa saída que dá lugar ao nacemento da pesca de altura, pois será obligada, precisamente por este cambio técnico. Este cambio técnico fai tamén que se sustituyan os antigos procedimentos de salga, pouco a pouco, pola conserva hermética, posteriormente polos conxeados, e que se modifiquen tamén os mercados. No novo sistema pesqueiro cambian tamén as institucións de gobernanza, mariñas, confrarías, as lonxas, todas estas cosas. En realidad é un sistema máis difícil de soster que o anterior, moi orientado cara ao exterior e, polo tanto, a expansión das áreas de pesca era algo que xa dende principios do século había que se veía como forzoso. Hai unha primeira expansión territorial xa antes da Guerra Civil, que está un pouco aí indicada, que antes da Guerra Civil chega a Gran Sol, pero que posteriormente terá que ir máis longe, unha cosa levaba a outra. Isto é simplemente un símbolo da última frontera, da expansión do conxeado, xa nos anos 60. Esta foto é da chegada do primeiro barco de Pescanova. Nestes tempos non sabemos se falamos de que fase do ciclo falamos na historia, pero isto é cando chega o primeiro desembarco de pescada conxeada a Vigo. Non sei se vos fixades, as pescadas están metidas en plástico e facía sol. Bueno, e que pasou? Pois que tiveron que regalar prácticamente a maior parte da pesca. Un pouco a historia da empresa precisamente se explica en gran parte así, porque eso forzounos a facer un contrato con Ramón Vizcaíno de 2000 caixóns de frío para poder dotar aos supermercados que non tiñan caixóns de frío, a comprar camións para transportar, en fin. Un pouco da idea tamén do carácter da forza da innovación. En realidad o sistema evoluciona até os anos... As rías siguen funcionando como un sistema, pero cada vez o mundo da pesca expándese cara fora. Nos anos da posguerra, son anos de fame, o mar se presenta como a despensa ilimitada da nosa cruzada, a que así a definía Suances, e o ministro de Industria e presidente do Instituto Nacional de Industria 20 anos até que o botaron do seu despacho, no ano 63, o Estado impulsa o crédito aos barcos, ás embarcacións de última xeración, digamos, e deixa preterida todas as embarcacións e, en fin, en xeral a pesca das rías. A partir dos 60 hai unha nova, isto leva a Terra Nova e algúns outros sitios, e finalmente a última fronteira empeza nos 60 co desenvolvemento do conxeado, novas técnicas, novas embarcacións, todo isto, nova estructura empresarial, todas estas cosas. E as rías quedan atrás, non? As rías quedan atrás como un elemento que parece que merece menos atención, pero que en todo caso continúa sendo un elemento básico, non? A pesca de baixura, o crédito naval promove un sector dual, porque os créditos son só para os barcos de aceiro, con artes de arrastro. Entón, ese sector medra moito, penso que se chegou Fernando, que fixo a súa tese sobre estes temas, e o sector queda unha pesca de baixura en permanente crise a partir dos 60 frente a unha pesca de altura que xa está por Sudáfrica, por Argentina, por todos os mares do mundo. E isto coincide nos anos 60 con unha nova presión sobre os recursos marisqueiros, que se convirten de repente en unha cousa que todo o mundo, que xa non é para os pobres, como decíamos antes, para aqueles muchachos que compran entre varios unha langosta, senón pasa a ser unha cosa máis ben para
as clases urbanas xa abastadas que teñen esa capacidade económica, e iso ocasiona unha presión moi forte, agudiza o conflicto que a ruptura do consenso anterior creara xa dende finais do século XIX. E isto hai que intentar, isto vai orientando nese contexto o desenvolvemento de procedimentos de cultivo, fundamentalmente a miticultura, que a partir dos 60 empeza a desenvolverse, e esta foto que é unha das primeiras bateas que se utilizaron en Galicia no ano 46, fixados que se está construindo en aquel momento, está ainda en construcción ese sitio tan lamentablemente sustituído polo auditorio en Vigo. Teño que acabar, porque senón me apedreades. Entón, as rías siguen sendo, isto dirán outras persoas aquí probablemente, as rías foron o principal elemento de dinamismo económico na historia dos últimos 600 anos, foron un factor de crecemento demográfico, de orientación comercial, orixen da industria de fábrica, a importancia mantense, ainda que de outra forma. Evidentemente hai unha ameaza de sustitución de usos e cada vez máis eu creo que é necesario acadar consensos para aquelar unhas cousas e outras e que as rías sigan sendo un elemento de vida económico e un elemento de disfrute para todos. E nada, punto final. A altura, non tanto, pero no máis posible parecido á altura das demais ponencias deste evento. Vou empezar porque senón. Isto que puxen, isto primeiro que aparece por aquí, as cosas vense mellor en perspectiva. É simplemente un texto de Sarmiento que pode, alén do curioso que resulta ou do simpático que pode resultar, indica unha cousa, que o mundo das rías foi un activo fundamentalísimo na economía non só da propia xente das rías, pero sobre todo da xente máis próxima, dende moi atrás, dende moitos séculos. E o que ven explicando aquí Sarmiento é que, fixaros esa alusión a ricos e pobres, mujeres e muchachos, os muchachos, é dicir, como os rapaces, comen eso como quen come hoxe en día chuches ou cousas ou chetos ou estas cousas tan horrendas que andan por aí soltas, non? E o propio Sarmiento en outro texto fai alusión a como a xente da Ribeira de Vigo eran tan pobres, que tiñan que conformarse con comer camaróns. O sea que este tipo de alusión é moi común, podíamos poñer un cento de textos destes, pusemos o de Sarmiento por ser un personaxe coñecido da ilustración galega do século XVIII. Pero alén diso que se deduce do texto de Sarmiento e destas ideas sobre a baratura e a accesibilidade, é dicir, sobre todo a accesibilidade dos recursos mariños nas rías para o común dos mortais, non só para os ricos como agora, e algúns polo menos, os máis case, é que nos próximos días adaptarei un pouco e enviarei para facer unha cousa un pouco máis coherente. Disculpas polo tanto. O primeiro problema que me atopaba, que además que atopei, que me fixo difícil, porque un leva anos nestas cousas, pero non é fácil, ás veces, facer cousas de síntese. Aquilo que decía Voltaire de escriboche esta carta con 5 folios porque non tiven tempo de facelos en un, aplícase moitas veces, e a verdade que resulta que me causa bastante sufrimento. O sea, si ten que ser unha cousa de 20, de 3 horas e tal, estou seguro que facía dignamente. Unha cousa en 40 minutos, e claro, o tema que me puxeron ademais era a economía das rías, do pasado ao presente, Dios mío, eso, que máis economía, máis historia, máis, a verdad que, fixen como puden, pido disculpas unha vez máis pola decepción que poda causar eso, si prometo que se hai críticas arranxarei isto e farei algo un pouco máis. Os recursos mariños, os recursos das rías, os recursos económicos das rías, eran un complemento para a alimentación da xente máis pobre, da xente de todos, pero especialmente da xente máis pobre. E ademais que xa daquela, falamos de 1762, aquel texto que poñíamos aí, é dicir, que xa daquela
Unha das cosas nas que Galicia era diferente, un marciano que aterrizara, por exemplo, un extraterrestre que aterrizara na Península Ibérica, probablemente o que primeiro lle chamaría a atención é que a poboación aquí era máis densa, estaba máis agrupada que no conxunto. Cambiou moito, claro, dende aquela cambiaron moito as cousas, pero mentras que no reino de Castilla, na coroa castellana, a densidade media era de 22 persoas por kilómetro cuadrado, aquí estábamos xusto no doble, en 44, a xente estaba moi agrupada, non? E os demógrafos, os historiadores, os analistas, pois comentan por que esta peculiaridade, por que esta particularidade. Bueno, pois, bueno, bons días. Primeiro que estou encantado de estar aquí, non? Realmente, cando Emilio me chamou para asistir a este evento, pois non podía decir que non, Emilio é un bello amigo, e ademais o Campus do Mar resulta atractivo para os que dun ou outro xeito traballamos en temas relacionados co mundo marítimo. O problema é que ás veces un por emoción afirma, di que sí, e despois atópase en dificultades para cumprir as promesas, e iso foi o que me aconteceu a min, polo que debo empezar pedindo disculpas, porque creo que todos os demais ponentes enviaron os materiais a tempo, fixéronse as unidades didácticas, e eu non mandei nada, e malamente preparei no medio dunha serie de avatares imprevistos, pois un pequeno PowerPoint, simplemente que, eso sí prometo, xa lle prometín a Emilio,